Coa finalidade de axudar ás familias durante as vacacións de Nadal, o Concello de Quiroga puxo en marcha o programa Concilia Quiroga. Un programa composto por varios obradoiros dirixidos a nenos e nenas de 3 a 10 anos de idade, baixo o coidado de 4 monitores coa titulación precisa e a supervisión do Centro de Información á Muller. Pensamos que como no verán tuveron tan boa acollida os campamentos de conciliación para todos os nenos e nenas de Quiroga, pois ocorrísonos a idea de axudar tamén as familias uns días nas vacacións de Nadal, facer uns talleres, uns obradoiros para que os nenos que están todo o tempo na casa pois estean un poquito máis entretenidos e os pais tamén podan descansar pois ou conciliar co traballo. A posta en marcha do programa veu motivada pola boa acollida que tivo durante o verán e tamén pola vontade de conciliar este tempo de vacacións para os máis pequenos da casa, cubrindo o tempo de ocio gratuitamente. Como organiza o Centro de Información á Muller, pois queremos poñer o noso granito de arena pois para axudar tamén nestas vacacións, entonces serán gratuitos. Dentro do programa, entre o 23 de decembro e o 4 de xaneiro, inclúense diferentes obradoiros encamiñados todos eles ao Nadal. O primeiro deles foi unha xornada completa coa visita do apalpador pola mañá e unha merenda e a visita de Papá Noel pola tarde. A elaboración de decoración de Nadal, a realización de curiosos experimentos ou a utilización de instrumentos musicais propios destas datas centraron parte dos obradoiros do programa, que remata os días 3 e 4 de xaneiro coa festa de Nadal con hinchables que se celebra no pabillón municipal.